Ribeira e a pesca galega apostan pola sostenibilidade para garantir o futuro do sector. A xornada de pesca impulsada pola OPP 83 afondou nos retos e na necesidade de contar cunha política pesqueira adaptada ao territorio. A Escola Náutico-Pesqueira de Ribeira colleu esta mañá a cuarta xornada de pesca de Ribeira organizada pola OPP 83, Sociedade Cooperativa Galega do Mar Santa Uxía. Nela participaron expertos profesionais e futuros mariñeiros para afondar en diferentes cuestións de interese para o sector e que poden marcar o seu porvir. O Pacto Europeo polos Océanos, a reforma da política pesqueira común ou a pesca do lirio protagonizaron a xornada. Na súa clausura tamén se fixo fincapé nos retos aos que se enfronta o sector. A financiación comunitaria faise, se cabe, máis imprescindible. Todos os obxectivos plantexados no Pacto Europeo dos Océanos, xunto coas metas de sostenibilidade que Europa plantexa, necesitan un marco financeiro forte para poder afrontalos. O novo plantexamento dá un xiro total ao modelo que conocemos hasta agora. Hai unha reducción de fondos de un 67%. Según a Comisión, parece ser que este esquema de financiación pode incluso superar o presuposto do FEMPA 21-27. Pero o que non tería é a visibilidade e a prioridade da política pesqueira no marco comunitario. Veremos en que acaba esta proposta. Sinalou que polo momento transmite preocupación aos profesionais, algo compartido pola Consellería do Mar, que impulsou no Consello Galego de Pesca a creación de grupos de traballo para defender os intereses do sector, e tamén preocupación por parte do Ministerio de Pesca. Queremos que se vexa o compromiso co mar, co sector e co futuro. E agradeceu e destacou o labor da Escola Náutico-Pesqueira de Ribeira, onde se está a formar o futuro relevo xeracional. O alcalde ribeirense, Luís Pérez Barral, sostivo que esta xornada é moi proveitosa para toda a sociedade, xa que se poñen sobre a mesa debates moi importantes sobre temas complexos que afectan ao sector que tanto impacto ten en Galicia. Non se entendería este concello sen a contribución económica da lonxa de Ribeira, que sempre digo que é o motor, o corazón económico do noso concello, porque achega este sector, tanto do mar como da industria ligada a este sector, un 33% do produto interior bruto local. E, por tanto, iso é unha economía, son postos de traballo directos e indirectos que sustentan o modo de vida. Temos que seguir defendendo un sector que é vital para este concello, pero tamén é vital para este país, porque Galicia é unha das nacións altamente dependentes da pesca, e, por tanto, compre que ali, nos foros onde esteamos, tanto no Estado como na Unión Europea, que se visibilice este sector e que teñamos o peso que o propio sector nos demanda. A conselleira do Mar, Marta Villaverde, foi a encargada de pechar a xornada da pesca de Ribeira. A responsable do departamento referente para o sector destacou o peso que ten esta actividade económica en Ribeira e a importancia de contar con espazos como este para poñer os coñecementos en común. O epicentro de vontades, de análises e de intencións como a que fixestes aquí hoxe e, sobre todo, unhas xornadas que resultan feitos e conclusións que o sector considera, desde a Administración, tamén que se teñen que materializar gracias ás reflexións que se realizan e conclusións que se acadan durante estas xornadas. Ribeira é, como ben mencionou o alcalde, como se puxo en valor estes días, unha localidade moi especial para o sector marítimo pesqueiro. É o porto de baixura máis importante de Galicia e, polo tanto, máis importante de España e un dos máis importantes de Europa. Isto dimensiona perfectamente a importancia desta localidade para o sector marítimo pesqueiro. Apuntou que neste foro se trataron temas de actualidade, dotando de bases e aportando reflexións para traballar no futuro do sector. As necesidades de Galicia como rexión altamente dependente da pesca. Consideramos que as rexións altamente dependentes da pesca como Galicia teñen moito que decir tanto no debuxo da nova política pesqueira común, creo que aquí me imagino que tratastes hoxe sobre as necesidades desa nova política pesqueira común para cubrir
para dar cabida á realidade do sector marítimo de Galicia, e tamén as rexións altamente dependentes da pesca deben ser escoitadas, deben dar voz aos seus axentes, a voz, para que esas políticas pesqueiras sexan acordes cos retos que nos está ahora mismo exixindo desde Europa. Apuntou que neste foro se trataron temas de actualidade, dotando de bases e aportando reflexións para traballar no futuro do sector. As cuartas xornadas da pesca de Ribeira remataron cun chamamento á sostibilidade e o apoio de Europa para garantir o futuro desta actividade tan destacada no municipio e en Galicia.